A ver el arsenismo que dice, a ver si pide a volta de Xurxo ou non. Nada, no, esto... Aquí los que somos de la línea sabemos que esto para, ¿no? Sí, esto para. En 2 minutos para y esperemos que después no llueva, aunque sí, porque nosotros la copa que ganamos el año pasado la ganamos con lluvia. Entonces, algo positivo. Está destinado, É a profecía, non? Claro, algo positivo, sí. Hai que... Quero preguntarlle unha cousa al arsenismo, ti que estiveches ao lado do gol de Planeteiro, que pensas realmente dese momento histórico? Unha locura. Xogador único. Non te emociones. No. Toma. É un gol moi especial. A verdade é que sí. Vamos a ver cantos patinados. Volvemos a estar aquí. El arsenismo quería mandar un saúdo ao seu referente arbitral. Sí, Barberismo, que é un gran árbitro, que non arbitra con ningún tipo de interese, no, arbitra sempre neutral, é unha maravilla. Comeza o partido entre Twitter Lugo e Twitter Ponferradina, un auténtico partidazo o que imos vivir hoxe. E imos ver o que ocorre, porque a Ponferradina teñen que estar moi cansos. Pode ser a oportunidade do Lugo de coarse nas semifinais. Dani Cabo, outra vez aquí conmigo. Que pensas que pode pasar? Aquí estamos, pois un partido moi igualado, a priori favorito o Lugo, que por certo foi o único equipo contra o que sacamos algo positivo, un empate a ceros no primeiro partido do día, pero sí, eu creo que vai resolver o partido algunha individualidade do Lugo e recordemos, eu creo que ao Ponfe faltalle alguén que rompa o espacio. Ollo con ese balón, pode ser o gol, arriba! Arriba foi o balón, non sei se pitou fora de xogo, se non o pitou, si que o pitou. Pois nada, ese disparo de, digo vos agora de quen, de Ángel, pois que non iba a valer. Non iba a valer e mellor que non valera porque foise fora, non? Sí, pero a súa vez foi unha boa xogada, non? Sí, foi moi bonita e ten que ter moito tino a Ponferradina con eses balóns interiores. Efectivamente, agora o balón da Ponferradina, que sigue buscando cousas. Estamos falando dun derbi dos Ancares coa digamos, tensión que hai entre ambos clubes. Uns que gritan que putada ser de Ponferrada e os outros que gritan ea, Lugo é unha aldea. Sí, pero bueno, ao final eu creo que se teñen cariño, é o mítico de, sabes, o roce fallo cariño, estes levanse mal, pero realmente eu creo que Pois ollo con control, o remate, gol, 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 golazo da Ponferradina. Ollo, porque foi Zeus que xa tivera o seu gol antes e quitoulle un compañeiro. Que volea, que xogada a Ponferradina, que quere pasar a semifinais. Minuto 2 de encontro, Ponferradina 1, Lugo 0. Me enamoré del fútbol por dos cosas. ¿Cómo sigue, Eros? La pasión de mi padre. Y la volea de Zeus. ¡Qué golazo! A Ponferradina, pues que mira, o cansancio é mental. Están para xogar un partido de 45. Totalmente, pero bueno, non... Ui, pisotón feo. Foi sin querer. O pisotón de Albert Franco. Pisotón un pouquiño duro na zona do Semelgo, pero parece que o dianteiro do Lugo que vai poder seguir en pé. Falta a prol do Lugo. Eu sei, eu coñezo ben ese guante. Un guante da comarca de Sarria, como é Javi López, que vai na poñer. Pon un centro, eso non é un centro, un caramelo, pero interpúxose a defensa da Ponferradina. Sigo Lugo intentando. Vai ser neste caso Josito, que apura banda, que apón, é un bon centro. Estaba esperando Jonathan Cacaña,
pero non conseguiu chegar o balón aí. Ollo Javi, Javi! O disparo un pouco alto, pero sinalan a falta. Sí, se algo caracteriza o equipo de Ponferrada é o duros que son cando van aos choques e aos duelos, verdade, Eros? Equipo que me gusta, Sí, fútbol e barro, nunca mellor dito. Non está Quiño xogando, entendo que está moi canso despois do partido anterior onde fixo de árbitro e entrará dentro dun cachiño, supoño. Supoño que sí, seguramente lle esté metendo un suplemento alimenticio, o sea, un Johnny Cola, seguirá un pouco ca súa dieta, ¿no? Sí, pois é máis que posible. E ollo porque se Quiño abre a boca, pode beber un vaso de auga. Sí, porque agora mesmo cada vez chove máis, así que os de Lalín o dos 2 minutos, pois hai que añadir outros 2. Aí vai Javi, desde un membro de Twitter oral. Pois vamos a ver, Javi, pégalle. Pois no, a verdade que non. Agardaba moito máis dese lanzamento de Javi que, como diste, Eros, ten un auténtico guante. Aquí agora mesmo xa non fala un membro de Twitter Compos porque xa puxen a camiseta de Twitter oral, que é moi importante. Sí, eu personalmente teño a do Numancia. Twitter Numancia. Twitter Numancia, que non sei se existe, verdade. Twitter Numancia son rácanos, Non o sei, o que sí que sei é que o que non é rácano son as medias de Yoko que fixeron esa saída da presión da Ponferradina, que intenta sair con velocidade, pero non o consigue. Josito, que sacou un saque de banda para Ponferradina, que volve a armar o xogo desde atrás. Dani Cabo, 5 minutos de encontro. Como ves agora mesmo a tendencia? Home, a tendencia é clara e é evidente tamén que o Lugo ten que apretar para buscar ese empate. A Ponferradina máis atrás todavía e creo que non vai chegar á porta contraria. Fíjate. Probablemente quedan 15 minutos para o final do encontro. Bueno, xa prácticamente 14 e aí vai Albertín, pero que non... Ui, iba duro, falta, recrimínalle Alberto, pero non, a verdade é que Alberto levabas todas as de perder, porque sí que era falta. Sigue xogando a Ponferradina, pero sen éxito. Oi, moita calidade nese recorte, e o Lugo que xa intenta sair a polo gol e sae por medio de Santos. Santos é bo xogador, Si ten toque, Ten detalles. Vese que xogou a fútbol. Balón en largo, buscando os homes de arriba. De feito, bueno, que encontran a Josito. Vaya pase filtrado. Ángel, é un magamán. Ángel! Oi! Porque pouco. O disparo de Ángel, que eu creo que incluso, deixádeme decilo, creo que se anticipou un pouco, que tiña un pouquiño de terreo para conducir, pero que viu a porta, intentou no, e a verdade é que por moi pouquiño non foi gol. Eu coincido, Eros. Creo que podería avanzar un poquinho máis, incluso rematar que a zurda, pero entendemos que quixo perfilarse para Pernaboa. E ollo porque acaba de entrar, se non me equivoco, o 10 do Lugo, que para min, Braisiño, é o mellor do equipo. Ollo que se cae! Vamos a ver por que pode ir a Ponferradina polo segundo. Volvía Zeus, pero chega Quiroga, que é unha das personas que máis leo en Twitter a diario, polo que raja de buses e polo que fala de matemáticas. Fala de matemáticas. É que estuda matemáticas. Pero a quen lle interesa? A moita xente, tío. Madre mía, o sea... No, pero digo... Sí, cortamos. Xoga o Lugo ca saída atrás. O balón cara Alberto Fresh, que intenta sair a medular onde espera Josito. Josito hacia a media punta, moi boa combinación. Jonathan que intenta conducir moi ben a chegada providencial de Burgo, que está facendo un gran torneo. Pero aí está Braisiño, a volea! Fora. É que ten malas intencións de futbolista diferente, eso sí, non se move. É un xogador, un 10 de toda a vida. A verdade é que está sendo un partido onde o Lugo ten que apretar. Son 11 minutos 25 segundos o que lle queda ao Lugo para intentar aferrarse ás semifinais
da Galiza Twitter Cup. Aquí no Manuel Anxo Cortizo de Lalín, que está os mellores partidos agora mesmo, que mellor Dani que a xente de Lalín veña ao torneo. Sí, pero o tempo non acompaña, é complicado, pero gallá que veña. Estamos a cuberto, por si alguén o pregunta. Quiroga que saca o balón en largo para Josito. Josito, qué gran control. Abre para Alberto Fresh. Alberto que sigue. Pode haber falta, non asinala. Moi ben Robleda. Boa acción defensiva. Moi boa, unha presión bestial, Eros. Hai que dicir... Ollo, dorsal número 11 do Lugo, pode marcar. Ui, o pase atrás, que animalada. Era un bo pase do Lugo, era un bo centro, o que chegaba para facer o remate era Palopi. Era Palopi, pero ollo, porque hai segunda xogada, nada, vai ter que esperar outra máis. Ángel intenta driblar. Vamos a ver se consegue. Ángel, o disparo atrás. Moi boa parada de ayer. Moi ben o porteiro da Ponferradina, porque o disparo non era sinxelo. Non era sinxelo, e xa que falas de porteiros, Quiroga, porteiro do Lugo, podíamolo xa bautizar como matemático, non crees, Eros? O matemático, porque calcula perfectamente onde tirarse. Efectivamente, e ayer tamén moi bo nivel. Está me gustando moito o nivel dos porteiros. Sí, aí está. Ayer chega Jonathan, piden a falta, pero Barbeirismo que non sinala nada e sigue a Ponferradina xogando. Intentaban contactar con Nacho, pero estivo moi ben en acción defensiva con Muñas. Vain a levar a Ponferradina outra vez con Nacho. Nacho que me gustou moito en anteriores encontros. Boa acción defensiva neste caso de Ruiz. Polo de agora, minuto 11 do encontro, a Ponferradina que siga aguantando o resultado. Sí, é un partido moi bonito, acaba de sair o Arco da Bella, cousa que nos pon moi ledos porque non se ve todos os días. Non se ve todos os días, solo se ve cando chove e fai sol. Por se algún non o sabía. Josito que xoga. Ruiz, balón en largo buscando a ninguén, porque xusto foi a zona onde non estaba ninguén, solo estaba Yoko para sacar un zambombazo. Ollo, Zeus que a quería cazar, pero é Quiroga o que a leva. Sí. Estamos casi, xa superamos o ecuador do partido e o Lugo non acaba de conseguir o empate. No, de feito estás alonxando da área rival, Sí que é verdade que vexo o Lugo un pelín menos forte do que estaba hai uns minutos. Pero bueno, isto pode cambiar en cuestión de segundos. Son dinámicas, o fútbol son dinámicas, pero agora tena a Ponferradina con Zeus. Xoga para Robleda, me parece que era. Efectivamente, no. Ollo coa xogada. O centro pola banda esquerda. Non chega. Non, aí estivo ben. Sacou na defensa do Lugo e pode dar mala, Pode dar mala o Lugo, porque recibiu Johnny López. Pero no, está moi ben o Lugo a Ponferradina, en situacións defensivas. Sí, señor. Eu estou comendo frutos secos, tío. Non te vin coller os frutos secos, pero seguimos. Bueno, que entra, si no Lugo triunfou Castrín, ahora vai Castro. Cuidado. E si é el, Casi. Que? E si é Castro que colle o relevo de Castrín salva o Lugo? Non o acabo de ver. Eu sí. Saque de falta para Ponferradina. Vamos a ver, van a intentar o centro. Moi pasado, Eros. Moi pasado. Eso vai máis pasado que algún que coñecemos ás 5 da mañá. Quen coñeces ti, Eros? A moita xente que pode ir tan pasada. Xoga Castro. Sale da presión o Lugo con Alberto Fresh. Un mítico dos míticos. Josito. Ui, Josito. Con Ángel. ¡Qué tacón de Ángel para Josito! Sigue ensamblando a xogada o Lugo. Poden chegar con perigo. Era moi bonita a intención de Josito. Sí, Josito ten cousas de Pedri. Ten cousas de Pedri, Josito. A verdade é que sí. Está Josito para sacar de banda. Aí troco na Ponferradina.
toca Ángel. Ángel que se eleva ao centro para ayer directamente, que incluso lle dá tempo a controlar co peito. Sí, de momento o Lugo leva xa uns minutos en crear perigo de verdade e cada vez está máis complicado que non marque gol. Bueno, quedan 6 minutos, hai moito territorio. O Lugo, si decimos que isto é Lugo e aquí hai que sachar, pois faltalle moito por sachar para intentar igualar o encontro. Xoga o Lugo, o balón en longo, nada, é que É un Kaiser. é un Kaiser Joko, Joko sabe moitas cousas de fútbol. Joko sabe tantas cousas como sabía Ilicic. Un mítico, Que zurda tiña Ilicic. Aí está o xogador favorito de Joko, por certo, Arco da Bella completo e ademais fermoso que temos agora mesmo porque vai de área a área do Manuel Anxo Cortizo. Iso, que pode decir? Que vai vir un gol na seguinte xogada, rapaces. Falando de Larín, Eros, que opinas de que o porco sexa o animal oficial da vila? Pois que está moi rico. Sigue, saca o balón a Ponferradina, pero vai a levar o Lugo, bueno, con pugna, e vai haber falta, de feito. Espectáculo, acabo de sacar unha foto do Arco da Bella porque eu creo que nunca vi un tan completo, Eros. Non tan completo, sino tan perfecto, non? Sí, ademais, vese como que está de un lado do campo ao outro. Dun lado para outro. E mandan calar os de Larín, Como? Mandan calar os de Larín, os que din que Larín non é bonito, pois toma Arco da Bella. Toma Arco da Bella, aí está a beleza de la linda capital do Deza. Sí. Aí está. Vai na colgar o Lugo. Vai ter a xogada. Pode, ademais, houve un cambio porque entrou Cris. O centro, a área, non hai remate. Vamos a ver se hai... Ollo, Penal. piden penalti. Creo que non, Oi, quedaba colgado. Quiroga fai das túas. Alberto Fres, que xoga para Castro. Castro que a quere volver a meter na área. Bueno, meteu ya a Joko directamente na súa perna diestra. Le intentou na salvar a Alberto Fres. Alberto Fres contra Joko. Joko que lle dá o pau, pero da portería de Fútbol 7. Tipo listo, tipo listo. Está me encantando, un Kaiser aí, Joko atrás. A verdade é que sí, non esperábamos defensor, pero non tan bon. Sí, un estilo Eros López, eu 20 cousiñas e a Joko estou lle vendo moitas máis. Aí está o saque de banda. Cris que pelea. Cris que pode tela, pero outra de Joko, que está un rendemento espectacular, que é un xogador de derbis. Joko, xogador de derbis. Xogador clutch, xogador importante en momentos importantes. Como lle gustaría a Joko ganar ya Cultural Leonesa? Sí, pena que non este Twitter Cultural Leonesa, claro. Twitter Cultu. Twitter culto, culto galaica na vida real. Un saúdo para Twitter Cultu. Aí vai seguir o xogo, vai a sacar de banda a Ponferradina, pero imos a aproveitar para ver que nos poñedes por aí nos comentarios de Twitch. Mentres Quiroga pois fai a súa parada. Preguntan polo Instagram do número 48 do Lugo, Sergio Mars. A verdad é que eu non o sei. Paco da Sousa, menos mal que al Racing los... Bueno, aí, bueno, non saben lo que é un amistoso. Eso que dice Paco da Sousa. Raúl Ramallo, ten a festa. Pois aí está. Podedes vir á festa do fútbol tuiteiro. Fútbol tuiteiro que poñan quen se creen que vai empatar o Lugo nestes 3 minutos que quedan. Aí está, poñedo polos comentarios. Lugo sí ou Lugo no. Lugo no. Non sabemos. Podédelo deixar en ambiguo. Vai na levar Zeus? Non. Leva... vai na levar a Ponferradina o a Garrón. Claro. Cartón amarelo para Quiño. Vamos a ver, o Lugo que pode ter algunha opción. O disparo precipitado. Disparo precipitado que non chegou a bon porto. Nada, equivocouse de portería, Eros. Se te fixas, marcou o gol, pero non é que non era. Sí, era na do lado. Liouse un pouco. Aí vai. Pois faltan 1 minuto e medio. A ver se o Lugo se fai co empate. Quedan, minuto e medio para o final do encontro.
saltaba de cabeza, leva a Ponferradina que volve meter o balón no centro do campo onde está Zeus, siguen conectando, ollo que queren aproveitar que Quiroga está adiantado, pero non o aproveitan. Quiroga sabe matemáticas, pero tamén sabe latín, Eros. O que non sabe é sacar máis do centro do campo. E o balón, perdón pola faltada, Quiroga. E aí leva o Lugo. Pelea Zeus para intentar perder tempo e que non haxa control do balón. Pero si que leva. ¡Oi! Que detalliño de calidade. ¡Oi! Que frenada. Que agarrón. E aí que pasaron cousas. Barberismo ten que parar. Hai unha cousa que me gusta moito de Santos, é que a protexe moi ben e non a dá sacado. Ollo o balón na área, na frontal. Pode haber remate. Yoko. E outra vez Yoko. Espectacular. E Yoko Ono para o Lugo. Chamarase Yoko por Yoko Ono? Preguntámoslle despois. Alberto Fresque saca o balón en largo. Pero é que está moi ben a Ponferradina, que se vai meter nas semifinais. E ollo porque Nacho empeza a cabalgar. Nacho empeza a ir cara adiante. Pero non ten moito éxito esa carreira. Bueno, hai queixas, Cómense un pouco a barbeirismo. No, quedou un pouco corto. O balón que para Ángel. Ángel, é a túa Ángel. Vaya centro, tío. Era un centro, pero non chegou. Era un tiro, Non chegou Johnny López. Era un tiro, Era un tiro, pero abriu demasiado o tobillo, Estamos no desconto xa. Vamos a ver canto decide dar barbeirismo. Nada. Victoria da Ponferradina, que elevan o derbi dos Ancares, efectivamente elevan